do castelo, porque senón hai que volver subir, e malia que foi refrescando un pouco, aínda lle chega ben. E ao beiro destes muros de cantería a cousa cámbiache moito. Non sabían nada estes nobres da Idade Media. Escoitemos a banda de gaitas de Maceda interpretando un clásico da música galega, Aires de Pontevedra. Son Antón Castro de Queixo, son o director da banda de gaitas de Maceda. Esta banda de gaitas naceu no ano 96, levamos xa un periplo traballando e esta banda de gaitas xa participou en campeonatos de bandas de gaitas, incluso xa estuvo na primeira división. E, bueno, destacar un pouco a súa trayectoria tanto de actuacións como de repertorio. Podemos decir que xa participamos en varios festivales tanto de Galicia como de Portugal, como de Asturias, en Avilés, en Tapia de Casariego. Tamén temos varias actuacións por Madrid, por Málaga, etc. E tamén destacar, digamos, a actuación máis relevante da banda de gaitas, que é a actuación nos campeonatos mundiales de Glasgow, xa hai un par de anos, e que nos deu, digamos, unha experiencia moi importante para seguir traballando neste campo da música galega. A banda de gaitas non só ten xente maior de 40 anos, 30 anos, senón tamén xente de 8, de 10, de 12 anos. É dicir, temos unha amplia variedade de edades. Temos tanto repertorio galego propio, como Aires de Pontevedra, moitas cancións do repertorio de Carlos Núñez, Freixido, etc. E despois temos tanto cancións preparadas por nós, arranxadas por nós, incluso hai composición dentro da banda, como a Muñeira de Montederram, que é propia da banda. E ademais, pois, tamén temos un repertorio de fora, doutras ondas celtas, como pode ser Irlanda, etc., Tattoo de Mike Oldfield, etc. É dicir, temos unha variedade bastante importante.